Os centros galegos son entidades privadas que se dedican a preservar e difundir a cultura galega por todos os recunchos do mundo. E hoxe viñemos ata Bertamiráns, no concello de Ames, para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Saberías decir cantos centros galegos hai repartidos polo mundo? Hai 4 opcións. A, 25, B, 86, C, 200 ou D, 2000. Voy a decir la B, no lo sé. Incorrecto. 200. Yo diría 200. Lo dijo a C. 200, podría ser. Vou decir 200, 2000 pareceme demasiado, pero o galego espallouse por todo o mundo, 200 perfectamente. Correcto. Gracias. Muchas gracias. De regalo. Que chuli, para toda comidiña, para ir de paseo. E vos, que estades no exterior, pertencedes a algún centro? Saberíades decir cantos centros galegos hai en Europa? A, 3, B, 40, C, 100 ou D, 180. Envía as túas respostas cos teus datos persoais ao correo sxecontigo@xunta.gal.